A estas alturas xa ninguén duda que os terreos da vella mina de Touro non teñen ningún tipo de restauración medioambiental. A auga procedente da balsa mineira de Bama corre ladeira abaixo arrastrando todo tipo de residuos. O río do Burgo, un río que desemboca no río Brandelos e vai camiño do río Ulla. Na zona existen numerosos vertidos da mesma procedencia, con mal olor, augas grises, numerosa espuma, unha situación nauseabunda, de xeito continuado procedente das ladeiras apiladas de montañas de lodos de depuradoras vertendo ao dominio público hidráulico. Esta denuncia é un chamamento a Augas de Galicia e a Fiscalía de Medio Ambiente e a Consellería de Medio Ambiente para que poñan fin a esta situación de vertidos continuados ás augas de dominio público hidráulico no contorno dos terreos da mina de Touro que carecen de restauración medioambiental e o único que están a facer é un daño continuado ás augas.